Voltar fora en movemento constante. O dicías na videocarta que me mandaches, Charlie, e aínda segue a dar voltas pola miña cabeza. Vayamos por partes. Eu, como xa sabes, estou de volta por Berlín, despois dunha longa viaxe coa miña mochila ao lombo, para seguir dando voltas como guía turístico. Xa sabes o que me gusta, a ilusión que me fai este traballo. Aproveitando isto, e que aínda non me viñeches ver, quero facer un pequeno percorrido contigo para abrirche o apetito. Vamos comezar por aquí, a Alexanderplatz, o meu punto de encontro cada día cos meus compañeiros de Kultur Berlin. Así que vou poñerme a camiseta habitual e comezamos. Voltar. A verdade é que a menudo comezo as visitas voltando a Galiza, xa que cando me presento ante o grupo... Vengo de Galicia, ¿vale? Vengo de Coruña, llevo, pues, como digo, 3 años por aquí y, bueno, echando con mucha morriña, la verdad, ¿vale? Echando mucho de menos el pulpo, siempre, eso siempre está ahí, los mejillones, los berberechos, bueno, podría no parar nunca. Y bueno, pues nada, como dicen que hay un gallego en la luna, pues aquí hay otro en Berlín también, ¿no? La canción popular. Así que nada, aquí estoy. É que, de feito, a torre de televisión semella un foguete preparado para viaxar ata lá, non crees? Mira, preséntoche o barrio antigo, o Nicolás, o Nikolai Viertel, onde naceu Berlín, a carón do río Spree. Ao fondo desta rúa chegamos a él. Por certo, pronúnciase con xe galego, e non con ese líquido. Sabes, por unha cousa ou por outra, ao final un se sente como na casa. Falabas de voltar. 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 Voltar fora. Bueno, pois xa saín do Memorial do Holocausto. E agora estou diante da embaixada americana. Así que vou cambiar a camisola por unha máis apropiada. Vaite gustar. Sabes, cando estiven lonxe, respondiches a todos os meus emails. E a verdade, foi realmente iso o que me moveu a comprarte unha camiseta como esta en Boston, e a visitar Fenway Park, e a sacar fotos. Gracias por estares aí. O voltar fora soume de primeiras como unha contradicción, pero a verdade é que, tras a miña viaxe por aí adiante, pasei por Coruña antes de rematar en Berlín. De alguna forma, voltei fora. Ademais, desde que cheguei, a miña cabeza volta fora cada día a percorrer o mundo. Teñoche que confesar que case sempre volve a India. Mesmo ás veces penso que sigo ali. Falas de voltar fora en movemento constante. Ás veces penso que cheguei a Berlín porque fuxín. O que pasa é que fuxín tanto que acabei por volver, tras dar unha maravillosa volta ao redor do mundo. É o que ten o espazo, o que ten botar terra de por medio. E de alguna forma, de pronto deixei de escapar do tempo para comezar a viaxar, a ser presente. Movemento. Mira, estas tuberías levan auga, pero dice que por elas tamén vai cervexa. Se ves aquí, prometo que non a vas a estranar, como dicías na videocarta. Hai moita variedade. Tanta variedade como no meu barrio, onde xa chegamos.
é Kreuzberg, o barrio turco. Un barrio moi propicio para alguén do Depor, non si? Sabes, como en casa. É que máis alá da zona de confort, das nosas rutinas, tamén hai confort. Vou aproveitar e cambiar a camisola. Dice que os galegos non saben se suben ou baixen. Bueno, pois vai ser que se equivocan. Nos ben o sabemos, certo? A túa mensaxe tamén dis que os galegos non o dubidan cando teñen que marchar, que é en certa forma algo endémico. Bueno, pois nada, ti que es galego non o dubides e venme a visitar. Bueno, Charlie, pois a ver se é verdade, venme visitar. Eu espero aquí en Tempelhof, vale? Unha aperta moi grande. Agora que vas traballar voando polo mundo adiante, eu esperete perto de aquí, no ex-aeroporto de Tempelhof, que sei que queres visitar. E xa sabes que non está operativo. Así que aquí non virás voando. Virás comigo.